Eu son Mai Insua, estás en Prendidísima, o teu podcast para estar mellor a través da psicoloxía, o feminismo e a diversidade. Hoxe con especial amor a todas as persoas que estades organizadas en colectivas, en asociacións, en grupos veciñais, que estades a coidar de outras persoas, dos animais e da natureza. Estou moi contenta porque dá moito gusto cando unha imagina cousas, facelas realidade. Eu imaginaba todo o tempo estas tres persoas xuntas nun episodio e poder conversar con elas é algo que me mola. Onde estamos? Estamos na Casa Branca, no polígono en Compostela, e tamén moi contentas de poder facer un episodio sobre proxectos antifascistas nun espazo así. E para as reais de Prendidísima que escoitades todos os episodios que escoitaste xa o de Carlos Callón anterior, sabedes que falamos de discursos de odio. Carlos Callón, este home, por certo, que contesta os ataques homófobos con alta pluma galega, alta elegancia, gran sentido do humor e moito plantar cara, que creo que son cousas que nos vai moi ben a todas as persoas desenvolver. Nese episodio falamos de cousas moi chulas e quería rescatar dúas para este. Unha desas cousas é que non é verdade que sempre vivísemos baixo as mesmas opresións e das mesmas formas. E isto pareceme moi interesante traelo para o que imos falar, porque o fascismo tenta legitimarse sobre esta especie de verdade da historia, non? Como que sempre foi así, como que defenden algo que é natural, como que o que defenden é a única orde posible das persoas, das sociedades. Isto é moi perverso e non é verdade. E ademais como que nos colocan as persoas que temos outras identidades ou outras formas de estar no mundo como se fósemos unha ameaza diso, non? Entón, creo que nos toca plantar cara e que nos toca facer a batalla cultural, poder colocar que isto non é certo. A segunda cousa é que creo que é moi importante que poidamos protexer a nosa claridade mental, como preservar a nosa atención, non? Que en un momento de sobreestimulación é moi importante que poidamos ver como estamos, discernir que está pasando ao redor e poder decidir que queremos facer con iso. Para min, estas dúas cousas que digo, que non sempre vivimos da mesma forma e podemos estar de outra forma, e poder focalizar no que é importante, son dúas cousas que fai esta xente que está aquí cos seus proxectos moi ben. Por iso están prendidísimas, hoxe aquí, Virxinia Barros, con Mar de Fábula, dende Camelle, que esta muller leva organizando limpezas de praias dende o 2014. Pouca broma que sexa dende o 2014, porque cantos veráns estivemos todas nalgúna praia que está máis limpa, en algún mar que está máis limpo, grazas a esta muller e a Mar de Fábula. María Cándamo con Liso Atelier dende Louro, creando xoias artesanais con cabos e redes que traballaron no mar e que voltan á costa como residuos. E Pablo López na Casa do Alto en Camelle, ofrecendo un espazo de residencias para as artistas, para que as artistas poidan investigar e crear en contacto co territorio e coa veciñanza. Ben, como estades para esta conversa? Benvidas. Gracias, Mai. Encantadas. Nerviosas, non? Un pouquinho. Nerviosas, benvidas, prendidísimas. Eu quero moito que neste episodio poidamos coñecervos máis. Esta é a miña vontade, que poidamos coñecer máis os vosos proxectos para sentilos máis preto e sentir que, bueno, que é unha dirección que temos aí xa para poder estar mellor, non? Entón, gostaría de facervos a primeira pregunta que vos tiredes dese fío, que é se botades unha mirada así como a vosa liña de vida, como se fose un tráiler de diferentes momentos dende a orixe dos tempos ata agora, que experiencias vedes que foron sendo importantes para que a día de hoxe poidades facer os proxectos que facedes? Podedes decir así como
Dúas ou tres que se vos veñan. Se ven algunha? Bueno, boa tarde a todos e a todas. Con respecto á miña liña de vida, non, que estás mencionando, é unha pregunta moi interesante, Mai, porque ninguén apostaba, isto soa así un pouco brusco, non, pero ninguén apostaba moito por min, non, nalgún momento da miña vida, porque tuve unha adolescencia, xuventude un pouco convulsa. De feito, bueno, pues ni siquiera apostaban porque estivese viva hoxe en día, no 2026, e aquí estou a cabeza dun proxecto que non busca outra cousa que mellorar o planeta, mellorar o mundo. Entón, pues, veño un pouco non das tinieblas, pero e vou cara a luz. É un pouco así. E estou super orgullosa deste, así, a grandes rasgos, deste cambio de rumbo, non, na miña vida. Super orgullosa. E sí. Que chulo saber isto. Sí, porque coñezo a parte dura da vida e estou encantada co que te reconforta, non? Pelexar por un mundo millor e animar e ter ese poder de contaxiar a máis xente. Eso é maravilloso. Eso é un poder brutal. Iso é maravilloso. Que ben. E ti, María? Hola, tamén. Pois non che sabería dicir como momentos super concretos como esta tarde que tal, porque pois non teño así eses recordos tan nítidos, pero sí que o que a mí me levou un pouco a estar onde estou, pois tamén na parte do traballo, pero na vida en general, medrar donde medrei, da forma na que medrei eu son de Louro, que é unha aldea pequena da Costa Gallega, eu creo que veño moi marcada por medrar neste sitio, pois de pouca xente, de moito mar, de moitas horas no mar, de falar moito do mar, e da cultura, dos traballos mariñeiros e de todo isto. A min eso creo que é das cousas que máis me marcou, seguramente, e sigue sendo así, quero dicir, nunca deixamos de falar do mar, non? Entonces eso foi me marcando de distinta forma según a época na que eu estaba. E despois tamén está esa outra parte de pois o que foron os estudos e un pouco máis a carreira como puramente artística que tamén me formou de alguna forma, pero bueno, fui outra cousa. Creo que eso tamén foi como un evento polo que tiña que pasar para agora estar aquí e traballando desta forma, pero vamos, que o máis importante é medrar onde medrei e con cas ideas cas que me criaron, non? Porque esta cousa de recoller o lixo das praias e tal é algo que tamén vende sempre, que non é unha cousa que diga agora fago porque o necesito para o meu traballo, era algo que xa facía, pero que agora convertino tamén en traballo. Bueno, eso marcoume moito. Que chulo, fai moito sentido. E ti, Pablo? Pois eu igual parece que me vou pola diagonal, pero cando dixeches a pregunta chegoume á mente de infantil que unha vez disfrazárame de pastorciña cun vestidito, con unha cofia, con delantal, cunha cestiña así de madeira, tal e cual, e chegoume esa imaxe de, bueno, ao final, pois o descubrimento, non? De como ti transitas a túa sexualidade, logo como é a reacción tamén da túa contorna, ademais, que ben pode ser positiva ou negativa, pero no meu caso positiva, e logo pois todo isto afianzado pois por iso, polo entorno familiar, cos seus principios ideolóxicos, os seus compromisos políticos que penso que chegaron a ser pois o que agora son. Pero máis ou menos por ali. Gústame moito porque a min sempre vos, como que para min sodes un círculo completo na miña mente, sabes? Entón penso, que chulo isto que contou Virxinia de vir da escuridade de destrucción pasando por o que conta María do seu entorno e pola imaxe de ti vestido de pastorciña. Es que perdona. Sempre sodes un círculo que xira ese completo na miña cabeza. Isto é precioso. Vale, gustaríame moito que poidéramos coñecer máis os vosos proxectos, máis en profundidade.
Para isto que falaba ao comezo, de poder sentilos máis pertiño como algo que xa está aí para que todas esteamos mellor, e tamén para poder percibir máis como se sinte estando no voso lugar facendo o que facedes. Entón eu vou lanzarvos así como 2 fíos dos que tirar para que faledes do voso proxecto, pero podedes falar como vos apeteza. Gustaríame que pensarades ou que nos puiderades contar para que existe o voso proxecto e tamén que é o importante que precisamos saber para entender que facedes e como facedes. Vale. Non é un exame, é unha vontade de coñecer. Bueno, nos en Mar de Fábula xa contamos moitas veces, non? Pero estamos encantadas de seguir contando a que nos dedicamos e como naceu esta asociación. Esta asociación naceu fai 12 anos, como ti ben dixeche, no 2014, porque esta asociación, agora mesmo somos 70 socios e socias, pero nun primeiro momento creouse nun entorno familiar, amigos, familia, nun entorno máis próximo. Na cicloxénese do ano 2014 era un tren de borrascas moito máis potente do que vivimos este inverno, que xa lle chegou, pero era moito máis potente no 2014, pois estaba meu pai na Ribeira, en Camelle. Non somos coruñeses, pero bueno, vivimos ali por circunstancias da vida. E estaba pola Ribeira e chegou ali a casa, bueno, a onde nós, e dixo que o que había ali na Ribeira era algo totalmente insostible, non? Algo tremendo de lixo que había. Entón, dixemos, pois, imos a limpar. Esa foi a nosa primeira reacción, imos a limpar. Eu tiña unha cafetería en Arteixo, que era tamén un centro cultural, máis que cafetería, así me fui. Non quero, pero bueno, isto é un centro cultural, non unha cafetería. E dixemos, imos a limpar, pero xa no primeiro momento xa sabíamos que non cunha soa limpeza que non iba a chegar. Non recordo moi ben, tampouco pasou moitísimo tempo, pero foi algo natural, orgánico, algo totalmente que saliu de nós de maneira espontánea. É dicir, creamos unha asociación. Ao principio éramos familia, amigos, e hoxe en día xa somos 70 persoas. Iso é moito. Perdón? O sea, que me parece un percorrido moi chulo, que se xa de 70 socias, guau. Sí, e sumando, cada vez estás animando un mogollón de xente. Da última limpeza da anterior, hoxe vimos de limpar, hoxe veño de limpar. E que esta muller ven de limpar unha praia. Sí, normalmente, sí, dous coídos. Normalmente he visto de traxe chaqueta e pantalón, pero hoxe, pois, veño como veño. Organizamos limpezas cando podemos, limpamos, saímos a limpar, sacamos moitas toneladas este inverno, pero a nosa labor principal, como María tamén vai decir, co seu traballo, é visibilizar a contaminación mariña. Nós non podemos limpar todo o que hai fora, xa é imposible. Hoxe sacamos moitísimo lixo grande, sacamos media tonelada de lixo, pouco máis. É que eu non sei se cando Virxinia di media tonelada vos podedes dimensionar na vosa cabeza o que é iso nunha praia, porque para min é imposible na miña cabeza dimensionar esa cantidade, non? Ou imaginar tamén... Sí, porque estamos facendo mal últimamente nas nosas publicacións, nas redes sociais, medios de comunicación. Hoxe non lo dixo un voluntario, que debemos decir tamén o volume, porque o volume do que se saca é tremendísimo, o sea, é máis escandaloso o volume que os kilos en realidade. Entonces, a partir da seguinte limpeza, imos poñer o volume e os kilos retirados, porque o que hai aí fora é moi forte. E hai xente que facelo. E nada, nos visibilizamos, o sea, a través tamén de obra artística, actividades con centros de ensino. Temos unha subvención da Deputación da Coruña, facemos actividades con moitísimos centros de ensino, levamos feitas e... Como é unha actividade cun centro de ensino, por exemplo? Pois veñen a Camelle, o único que teñen que facer é pagar o transporte. Veñen en autobús en Camelle, estades todas convidadas a vir a Camelle, temos un local espectacular, moi bonito, en frente á praia, no paseo marítimo, entonces chegan ali no autobús, e nada máis baixarse os poñemos a traballar. Hola, buenos días, aquí tens unha bolsita, unhas luvas e a la veña a recoller o lixiño. Os cativos veñen con moitas ganas, entre avías e activos que son,
e non hai que explicarlles prácticamente nada, porque, sobre todo, os pequeniños, canto máis pequenos, máis saben de que vai isto, máis saben de que vai a contaminación. A semana esta que entra temos actividades cos institutos. Eso xa, eso xa é outra historia. Dá moitísimo traballo, pero bueno, hai que facelo, hai gente que facelo. Pero, repito, canto máis pequenos son, máis saben discernir o que está ben e o que está mal. E é maravilloso velos corretear ali pola praia de Camelle, recollendo lixo, apañando lixo, asombrándose, incluso a líos de Camelle, empezamos sempre ca unitaria de Camelle, cos da casa, non? 17 nenos e nenas que están escolarizados ali na unitaria, incluso eles se maravillan de ver un cangarexo, de ver seres vivos, non seres vivos entre todo iso. E despois da limpeza de praia, ximos ao noso local, que está apenas 100 metros, e ali temos poñemos películas, bueno, a Escola de Son, de Imaxe e Son de Coruña nos fixo un vídeo moi guai das criaturas caóticas, bueno, unha fábula, como nos chamamos Mar de Fábula, pois temos unha fábula que contarlle sempre. E falamos un pouco, charla, monólogo, bueno, monólogo non, monólogo é o meu, charla coloquio así sobre a contaminación mariña, e despois rematamos cun obradoiro artístico, que eso é o que máis lles mola, non? A limpeza e o obradoiro. Dixeches unha cousa que non quero pasar como se non a dixeras, que é que as crianzas discernen, non sei dicir esta palabra de repente. Xa non me sale a mí tampouco. Tampouco, se borrou. Separan, distinguen moito mellor o que está vendo que está mal nese sentido que as adultas. Sí. Que é o que vai acontecendo para que logo de adultas ese cable se nos desenchufe? Pois contaminación de todos, o sistema capitalista, imos a base, non, de todo isto. O sistema capitalista é o mal, é o maligno. Este sistema non ten un futuro. O sea, ten futuro, pero o futuro non é nada bo. Entón, todos estes hábitos de consumo, de hiperconsumo, de consumir, pois veñen a través das redes sociais, a través de que os pais están intentando sobrevivir neste mundo cada vez tan difícil, non, de conseguir, pois as lentellas leválas para casa e de ter pouco tempo para moito traballo, pero pouco tempo para estar ca familia. Este sistema no que nos intentan someter a moitos e moitas, a gran maioría. Eu intento, como non teño fillos, non teño obrigacións, teño un canciño vello, intento pois non meterme nesa voráxine. Entón, como eu teño tempo e teño toda a forza do mundo aínda teño moita forza, pois intento facer o traballo de varias persoas. Bueno, e creo que ademais diso tes vontade, tes decisión, e tes compromiso, e tes claridade, que non é só tempo, ti invirtes o teu tempo aí, pero por unha decisión e por un compromiso e por unha claridade do que ves que é necesario, non? E do que escolles aí. Porque creo que o que dis do capitalismo, ademais, o que fai é unha escisión, non? Que dentro de nós facemos isto, desenchufamos un cable porque é moi complicado soster as vidas que sostemos con toda a información que temos, non? Por exemplo, as imaxes violentas que consumimos cada día e os impactos que sabemos que teñen certos actos cotiás, é moi difícil soster... efectivamente, hai unha queixa aí disso. É moi difícil soster esa tensión sen desconectarte, non? Se estibramos todo o tempo moi conscientes do impacto que está tendo todo o que facemos na cotidianidade, bueno, eso é unha tensión, unha dor difícil de soster, e creo que moitas veces estamos nesta especie de amortiguación de supervivencia que vos, cos vosos proxectos, creo que axudades moito a abrir isto como camiños de luz, non? De cara a onde podes dirixir esa tensión e facer ben e sentirte ti tamén mellor. Hai unha cousa máis, Virxinia, que cando falamos dixeches que me gustou moito, que falando de Mar de Fábula, moi orgullosa, eu te estaba vendo aí outro lado da pantalla, dixeches, e ademais de facer todo isto, somos incorruptibles. Que Sí, querías claro. dicir con iso? Pois que non nos vendemos ao poder, así de claro. O sea, que nos teñen feito propostas el sistema de colaboracións para o sistema e rexeitámolas.
con moitos cartos por diante, somos incorruptibles. Temos os principios moi claros. Outra cousa é subvención da Diputación. Son cartos do Estado, non son cartos de todos. Subvencións, vale, pero outra cousa é outra cousa. E bueno, cada un que fa da súa vida o que considere, pero... Falas de algunha empresa en concreto? Sí, claro, falo, sí, claro. A ver, tampouco... A No, banca, no, ahora, no. a banca. No fai falla que tal, pero entendo que... A banca ahora pódense a limpar as praias, Claro. sabes? E dá cartos a colectivos. Claro. Eso é blanquemento, eso é greenwashing total. Iso, o que vos non vos vendedes é a facer ese greenwashing. A ver, non, bueno, nos traballamos para Inditex, que quede Iso. claro. Claro, porque ahora podes investigar moito, non? E nos traballamos fai moitos anos, cando eu non era presidenta, todo que dicilo, cando eu fai nos nosos principios, Inditex chamouanos ás portas e era un proxecto precioso. Fixemos un mercadillo de Nadal con palets, todo moi orgánico, moi ecolóxico, quedou fascinante, con lixo e tal. Pero foi unha colaboración. E tamén colaboramos con Decathlon unha vez e hasta aí. E foi nos principios da nosa asociación que estábamos empezando, arrancando, pagaron super ben, poderíamos seguir con eles, e foi aí unha colaboración puntual. O sea, non... Bueno, creo que iso fai sentido mentras vas construindo un proxecto e vas podendo efectivamente ver se Claro. encaixa, se non encaixa, non? Como ten que haber un pouco de espazo para que unha vaya vendo, vale, esta proposta é super chula, pero logo reflexionando máis ou vendo como a pousa non encaixa. E Inditex, isto saco porque Inditex fai pouco fixo unha reportaxe, non sei onde, pero mandáronma, e eles din que colaboran en presente con Mar de Fábula, iso non é verdade. Colaboramos nun momento puntual, pero Increíble. nada máis. Claro, é que hai que ter moito cuidado con todo isto, porque despois o discurso fan con el o que queren. Queres mandar unha mensaxe a Inditex? Sí, non colaboramos con Inditex. Vale, este será Nunca un máis, corte. nevermore. Este será un corte de prendidísima en Instagram, vale? Bien. Eu creo que o silencio que se fixo cando dixeches incorruptibles di todo o que implica iso aquí. Gústame que vayamos en orden de escuelita pequeña e que chamen a María tamén no medio de... María, estaba silenciada, díxome que estaba silenciada. A ver, esta Prometo que muller estaba silenciado. ten un proxecto moi importante e que este aquí unha hora e media é de agradecer, non me extraña que a chamen. Tío. María, se tes un Perdón. tempiño para nós, podes contarnos que Perdón. Liso Atelier. Chame meu irmán que polo gato que lle dixen cometer adentro, entonces, bueno, perdón, Bueno, importante, coidar dos animais da natureza. Bueno, Para que existe Liso Atelier e que é o importante que precisamos saber? pois, a ver, Lixo Atelier existe pois para que eu teña un proxecto de vida para comer. Existe porque despois de, bueno, cando estaba acabando os meus estudos de diseño de moda, pois a parte do TFG fui eso, non? Eu tiña moi claro que quería que a miña inspiración seguira sendo a que fora hasta o momento, que era pois na miña terra, nos traballos mariñeiros, nos oficios mariñeiros, na praia, no mar, bueno, todo isto, e aparte que quería facer un proxecto que fora sostible, pero dunha forma non só que non tuvera un impacto demasiado negativo, sino que tuvera un impacto positivo no medio, non? Que o que eu fixera tuvera directamente un impacto positivo pois, sobre todo na miña terra, pero tamén un pouco en todo. E entonces empecé a investigar, pois dixen, vou usar o lixo das praias, que hasta ahora estaba sacando e tirando no primeiro contenedor a salida da praia, pois este material que eu vexo que dunha forma ou outra é téxtil tamén, pois podo investigar con el, podo lle dar unha volta e crear algo con el. Entón empecé aí a darlle eso, a pensar un pouco como podía facer, eso, o TFG foi como por un lado, empecé tamén o tema das xoias, como porque me parecía a min máis fácil empezar polos complementos, algo máis pequeno e tal, o resto era pois vestimenta, indumentaria e tal. E bueno, empezou tamén, como dixía ela, de forma moi orgánica a funcionar.
Pois a xente gustoulle, primeiro de nada, pois as miñas amigas pedíanche pois uns pendientes para ir a non sei onde, un tal. Valos facendo, a xente vai no vendo, tamén gracias ás redes, ti esposa aí o teu traballo, a xente gustalle, móvese, interésalle, pregúntanche onde poden comprar tal. Eu ao principio non vendía, pero pois acabei vendendo. E nada, de aí e ben, o máis importante é pois tamén esa recollida e ese facer algo co lixo que sacamos da praia, non? Darlle unha segunda vida, resignificalo tamén. Eu ao final uso sobre todo redes e cabos que tuveron unha antigua vida mariñeira, que estuveron traballando no mar e que chegaron á playa xa en forma de residuo, como inservibles, e eu pois recupereinos para crear as miñas xoias ou outras pezas. E nada, pois de aí. Despois tamén está a outra parte que comparto tamén con Mar de Fábula, que é a dos obradoiros, que tanto para nenos, primaria, secundaria, un pouco todo, pero tamén para eventos, festivales, algún Inditex tamén caíu de vez en cando. E iso, o que dixía ela é totalmente das un obradoiro cas criaturas máis pequenas, é toda a ilusión, e teñen moi claro tamén o que fan e por que o fan, e en cambio despois pasas como a barrera da ESO, non? Teñen cero ganas de ir baixar a playa. O sea, é como... Claro. E non por nada, o sea, eu creo que o tema é que a eles os profes dinlle vamos facer un obradoiro de reciclaxe. E é como, pois vale, sabes, reciclaxe, en fin. Pero despois está moi guai cando se baixa a playa, fan esa parte, ou non lle gustou ou sin máis ou tal, pero fan a seguinte parte, que é crear a súa peza, cada un crea a súa, as súas cores, escollen tal, e ven que eso que estuveron recollendo non era lixo, o sea, era lixo en algún momento, pero convertiron en outra cousa, e ese produto que se levan para casa gustalle. Pois os colores, as formas, tal, e ves que salen como sorprendidos de que fixeran ese tipo de obradoiro, non? De que lle dixeran que era un obradoiro de reciclaxe, pero que realmente saliron con esta outra cousa que non se esperaban. É moi guai cando pasa iso. Tamén pasa cos maiores, bueno, un pouco de... Non te preocupes, estamos tendo un canciño ou unha cadeliña. Como se chama? Grelo. Hola, Grelo, estás emprendidísima. Gústame que nisto que falamos de... Grazas. Gústame que nisto que falamos de coidar as persoas, os animais e a natureza, entre Grelo, que é un animal, e ao mesmo tempo... Non quere irse, é natureza. Pórtase ben, senón que se quede aquí no centro. Que se sente agarrado, non se visto, Eu teño un can, tranquilo. Grelo, meu amor, a ver, temos que ubicarnos, porque non tes micro, non tes cámara, non probamos isto. Que riquiño. Tira, moi ben. Quería saludar. Entón, non sei se podemos facer un corte disto, porque como co de Inditex, pero imos ver logo como facemos para meter todo así. Pero con corte refires En un mismo mensaje importante. Entón, No, todo o contrario. A darlle moita importancia. Vale. no, para darlle énfase. Tes medo de Yo non me corta enfadarnos os de dentes, Ortega, quero que se no. escoite. Vais a escoitar. Vale. E como sería, María, ou seja, dende o inicio dunha peza ata non lle gustou sair da escena? A ver, estamos aí tendo unha trifulca, un podcast paralelo. Eu quería que nos contaras como é ese proceso dende que ideas unha peza ata que finaliza en alguén, non? Como sería ir contigo facendo ese proceso? Pois o primeiro de todo é baixar a playa. Ver o que hai, buscar un pouco, que te vas encontrando, inda que sempre aparezan cousas moi parecidas, sempre te sorprendes, hai algo distinto, algo que ven pois máis gastado polo mar dunha forma tal. Entón eu aí tamén me inspiro en, según o material que encontre, que podo crear con el, non? Despois está a outra parte pois máis de deseño, de sentarse a debuxar ou o que sea, a creación dos moldes tamén. Eu, fago os meus propios moldes para crear despois as pezas, a xoiería, e aí sí que hai pois un pensamento, pois o que falaba antes de que a miña inspiración está tamén no mar e todo isto, pois por exemplo, a colección que
que tuven para empezar, pero que sigo vendendo, unha colección que é pois todo feito con cuncha, o sea, que a forma da cuncha, eu como que recreo esa cuncha pero con lixo, non? Para que en vez de sacar as cunchas da playa para facer un collar, pois te fajas un collar con lixo, non? E saques o lixo. Bueno, esa é a miña idea. Entonces por aí empeza un pouco pois ese deseño, non? Esa idea de que facer con este lixo. E despois está a parte de, pois, recollo todo isto, levo a casa, pois pasa por un proceso de limpieza mínimo, o sea, o que lle faga falta, pero eso. E despois xa un pouco de selección, de, pois, vou usar este cacho que me gusta máis o color por aquí, ou este tal. Despois, como veñen un pouco maltratados polo mar, pois eso tamén vas escollendo un pouco o que che gusta máis. E despois xa o tema de, pois eso, a facer os moldes, encapsular todo ese lixo e darlle esa forma, non? Despois xa a parte máis técnica dos lijados, os pulidos, os abrillantados, tal, eu traballo con resina, para as xoias traballo con resina, é unha resina ecolóxica, a máis ecolóxica que encontrei, non é o material máis noble, a resina, pero bueno, dentro do que encontrei, pois é o máis ecolóxico, E iso, pois, ten ese outro proceso de pulido, abrillantado, pois, poñer os apliques que leve dependendo da peza que sea. Despois está tamén a parte da comunicación, non? A parte de a peza, pois, eu facela e distribuíla, non? Pois que ma compren. Para min é moi importante, o sea, como que lle dou importancia tamén, é justamente tamén esa parte de, pois, as fotos, o vídeo, tal, como o vai ver a xente, porque ao final o meu escaparate, eu non teño tenda física en ningún lado, nin nada, entón o meu escaparate son as redes, agora a web tamén, entón está esa outra parte de, pois eso, a imagen que proxectas e tal, e despois xa, a parte do que é a xoiería, tamén a imagen de divulgar e de contarlle a xente como están as praias, o que se pode facer co que hai nas praias, que é unha parte que me encanta tamén. Guau, cantas cousas. Que claro, tío dis con esa naturalidade, pero que fagas todo, que fagas tamén os moldes, que gústame saber que, por exemplo, colles antes os materiais e que logo ves que queres facer con iso, non? Porque eu dicía, vai, como fará esta muller? Pensará e logo irá... É que, ao final, eso é inevitable. O sea, por unha parte, justamente traballar desa forma, e sempre traballei un pouco así, pero sempre traballei así porque sempre traballei un pouco en base ao que xa teño, non? Pois imagínate, na carreira tiñamos que facer un traballo, pois tes que facer unha blusa ou unha camiseta non sei que. Pois, ao mellor outras compañeiras pensaban a súa idea, e despois iban a unha tenda e compraban a tea que facer isto, e eu era como, vale, teño esta sábana na casa que podo facer, entonces, que podo facer tendo esta sábana, non? É como outra forma de pensar o material, e xa, pois, con cas crebas, non? Con este material, é a única forma que podes facer. Primeiro, saber que tes, e en base a iso, que podes facer con el. A mí gustame moito traballar así. Tamén hai momentos que dis, bueno, pois, o mellor quería facer outra cousa e xusto con isto non me dá, porque pois, é un cacho moi pequeno, tal. Ten as súas, os seus pros e os seus contras, pero, bueno, a mí gustame traballar así. Bueno, creo que nesta perspectiva que falábamos tamén, non? Que colocaba Virxinia, anticapitalista, o que ti faz conecta moito con iso, porque lle dá tamén moita presenza, moito valor o que xa tes, e a facer unha creatividade con iso, non? Artesanía. Claro, é moi chulo. Virxinia falaba deste reto do seu asentamento de ser incorruptibles, non? Pero tamén do reto que supón este greenwashing, como se achegan certas empresas, con que propostas. Tamén, pola túa parte, ti me falaras de que para ti hai outro reto que é como é o teu crecemento no teu proxecto, porque é un proxecto para sosterte, entón ten sentido que vaya medrando, pero o obxectivo non é que medre indefinidamente, porque indefinidamente o impacto que ten non é sostible, non? Sí. Entón, como fas ti esa danza ou ese equilibrio entre esas dúas cousas? Bueno, pois tendo a sorte de vivir no rural, de estar pois na miña casa, ter a miña familia cerca tamén, pódome permitir non producir tantísimo, non estar como vivindo para o traballo continuamente, non estar todo o tempo pois sacando pesas, pois porque non pago un alquiler como que se paga nas ciudades, si un día como na casa de miña nai, outro día como
non teño eses gastos, entonces tamén me podo permitir non estar pensando en no, é que teño que facturar isto ao mes, porque se non faturo isto tal. Para min é como importante, moitas veces pregúntanche, non? Pois en entrevistas ou no que sea, de pois como te ves de aquí a tanto, para onde queres medrar, que queres facer para medrar tal, e como, tío, pois ao mellor non quero medrar máis. Está claro que quero seguir facendo cousas, quero seguir motivándome co proxecto, que medre para algún lado, pero non sempre medrar para arriba, medrar en números, medrar en... Non me interesa tanto. Mentras me poda manter, que tamén é un privilegio poder manterse co traballo que faz e sin estar sometido ao traballo, eu sei que son moi privilegiada por isto, eso, non quero como seguir medrando e dicir, vale, pois si en febreiro fixen 1.000 euros, en abril teño que chegar aos 2.100. No, porque se me podo manter cos 1.000, claro, os 1.000 están ben. E non sempre, esa forma de medrar para min, jova, si tanto estamos falando de que do decrecemento, de que si seguimos producindo e tal, vale, está claro que non somos xusto nós quen temos que deixar de producir, non? Son esas outras empresas. Pero elas non van deixar. Entonces, quiras que non, tamén se fijan en nós. Inda que a nós os pareza que non, esas outras empresas tamén en algún momento se están fijando no que fan os pequenos, porque eles acabanse as ideas moitas veces. Entonces, se nós tamén nos planteamos estas cousas de, pois, o decrecemento ou manterse sin estar sempre pensando en que hai que facer máis números, hai que facturar máis, para min ten máis sentido eso. E aparte de que por unha cousa, non sei se egoísta, pero de eu quero ter a miña vida e non quero vivir para o traballo, inda que o meu traballo me encante. Sí, eu paso moi ben baixando a praia, recollendo e tal, pero non o paso tan ben cando teño que sacar estas encargas para Nadal porque teñen que salir, porque teño que facer a campaña e tal. Home, estou agradecidísima, pero non é o mellor momento do ano, é o mellor momento de facturar, pero despois é como... non sei, como que nas prioridades teño outras cousas. Teño poder salir todos os días a dar un paseo en vez de, non, é que hoxe teño que gravar este vídeo para as redes e despois sacar este número de pesas e despois ir a enviar isto. Para min ten máis sentido, non? Como ao mellor de momento non decrecer, porque se decrezo desaparezo, porque tampouco estou tan tal, pero non pensar en medrar desa forma. E medrar máis, pois de, pois hoxe estou medrando aquí con esta xente, falando, para min isto éncheme bastante máis, médrame bastante máis que ao mellor que este mes fixera X factura, non? Total. Barras, Peña, barras, joder, claro, totalmente, gústame moito esta imaxe que faz de que crecer non é só para arriba, non? E pareceme super importante tela en conta. Para min tamén é isto, pois facer prendidísima, vervos a vos, que a Pablo xa coñecera na Resi, pero vervos a xente que para min sodes referente, que sigo nas redes co que facedes, poder coñecervos, darvos unha aperta, estar aquí, facer isto xuntas, estar en Casa Branca, que para min tamén é un proxecto que me alegro un montón que estea na cidade, sempre estou vendo e digo, guau, que guai esta peña, e nunca viñera, e veño grazas a este episodio, e ven xente aquí, estamos xuntas. Entón, para min isto, dende logo, se penso en que estou facendo co podcast, como vai, penso que isto é crecer. É algo que eu valoro moitísimo e que me fai moi feliz, non? Porque tamén é ese crecer de, que te deixa unha sensación por dentro de, que ben, non? E quero máis isto, e que ben. Que ás veces non é ir a por certas cantidades ou son máis outras cousas, non? Entón, sí, barras, joder, bien, perfecto. Pablo. Dime. A Casa no Alto, que onda coa Casa no Alto? A Casa Para no que Alto. existe, que é importante que saibamos. Sí, pois, mira, agradezo moito que falara nelas primeiro, porque penso que fai, bueno, que a Casa no Alto resúmese un pouco tamén nas prácticas que elas levan a cabo. Eu, pois nada, Virxinia comentaba, non, de que Mar de Fábula comenzou coa familia. Bueno, eu son un da familia, Sí. entón levo É meu tempo primo. vendo, sí, levo tempo, pois eso, dende que fora moi chiquitín, vendo todas estas prácticas de recollida de refugallos, de aproveitamento, e demais. E, bueno, pasaron os anos, por suposto, e bueno, nada, eu rematar os meus estudos, estaba en Salamanca, a estudar a Belas Artes, xusto, pois, rematei en 2020, penso que igual é recoñecible para alguén daqui, ese ano, non sei,
E claro, eu tiña naquel momento, cando rematara os meus estudos, pois, bueno, algunhas outras expectativas laborais, se ben xa tiña algunha idea, non, de moverme a Madrid ou algo así, tal. Cousas que logo quedaron ali e prefiro que non volvan. Pero sí, bueno, sempre foi esa a primeira idea. Cando ocurriu a pandemia, pois, sorte que deu o tempo para pensar, non? E repensar o que queres facer e demais. Eu a verdade é que non a xestión cultural sempre parecerame fundamental para o relato da actualidade especialmente, e comecei un pouco a pensar, non, dese xeito, bueno, pois eu exactamente que é o que quero aportar, non? Non sempre estiven considerando, non, o lugar que ocupa o ego dentro da cultura, non? Se queres ser artista, pois, por suposto que ten que ver unha motivación de ego, de eu quero ocupar este espazo, non? Algúnas outras ocasións reclámase, non, ao artista polo seu traballo, pero noutras simplemente tes que estar ali pelexando. Eu non quería nada deso, non me sentía nada cómodo con tirar do meu, porque sí, e sin máis. Eu quería facer algo que pudera axudar a alguén máis e que beneficiara a alguén máis, ademais de a mí mesmo. Entón, bueno, pois iso, con Mar de Fábula tiña unha relación estable. Xa coñecía, por suposto. Moito para dicir, Ben aí Mar de Fábula. Coa familia, ben. Entón, sempre supoñeran para mí unha inspiración, pois iso, Xosé Manuel, que é o presidente honoris causa, non, de algún xeito. Sí. El comenzara, pois iso, como dixo Virxinia, a recoller a contorna e demais, e aproveitar os refugallos que atopaba, que, bueno, quizá refugallos non é a palabra, porque ao final convirtese nun material de por sí digno e con valor, porque, bueno, e sempre pareceume moi inspirador o que el facía de aproveitar, pois iso, todo o que atopaba para facer esculturas e distintas figuras que logo, pois, instalaba en relatos, pois, como insinuou Virxinia, das criaturas caóticas e demais. Entón eu estaba pensando, pois iso, nese Vías momento... fantasía. A túa pastora vía Dígame. fantasía aí, verdade? Vale. Vía potencial, sí, Vía sobre potencial. todo. Sí. Potencial non nese sentido, non, capitalista de explotación, non, senón nese sentido de, é que isto pode axudar ou servir para outros artistas, non? Aínda que non sexa exactamente o seu repertorio artístico habitual, non? Pois facer, pois iso, aproveitando de algún xeito, non é necesario, senón que sirva como unha experimentación. Entón, bueno, pois iso, falando con Xosé Manuel, naquel momento presidente, comecei a propoñerlle esta hipótesis, que naquel momento era unha hipótesis exclusivamente. Estou falando de 2021, creo, que comenzamos as conversas. Era todo bastante hipótese aí, claro. Completamente, sí. O proceso foi, pois iso, moi de estar sentado, de reflexionar, valorar e construir, pois iso, a residencia artística. Xa comenzaba a ter, pois iso, pinceladas de, vale, o nome que ten que recibir isto é residencia artística, non é laboratorio de non sei que, non, é unha residencia artística porque o que temos que facer é aportar un espazo onde podan estar, disfrutar do lugar, porque máis aló de que Camelle, bueno, e toda a Costa da Morte, pois recibe polas correntes, bueno, pois pola dejadez das institucións de limpar as praias, pero non só iso, senón que é unha contorna fascinante, con un montón de lendas, con unha geología moi interesante tamén, lendas ficticias ou inventadas, pero tamén ocurridas, non? Pois, por exemplo, toda a historia dos naufraxos e demais, que descúbrese pois ali moitos relatos de intercambio, etc. E entón, pois, bueno, pois iso, comenzamos a armalo, e a Casa no Alto pois convirtiuse nun espazo de residencias que tiña unhas líneas bastante claras e que iso un pouco trataba de afastalo de outras residencias artísticas, de pois unha das intencións é que a casa sempre estivera ocupada, é dicir que os grupos de artistas que foran chegando sempre foran escalonados, non? Que un sucedera ao seguinte, e demais, e que nunca estivera baleira. Non por outra cousa, non por relatos, senón por unha imaxe poética de algún xeito, non? De nunca apagar as luces dali. Iso foi algo moi bonito que me dixeches cando falábamos, que dixeches que querías que, cando creaches a Casa no Alto,
que fose unha casa coas xanelas sempre encendidas, Sí. como para dar ese calor tamén ao lugar, non? Eso Sí. pareceme precioso. Sí, porque, a ver, eu na miña experiencia, pois iso, como artista ou chamalo X, teño miradas moitas residencias artísticas, sempre pareceume un pouco un negocio, a decir verdad, un pouco un Airbnb careiro, é dicir, se miras as residencias artísticas que atopas polos portais e demais, nalgúns ocasións son 15 días por 400 euros, tes acceso á cociña, tal e cual, un espazo de traballo, e demais. A min parecía unha barbaridade iso, e sigue parecéndome, claro. Por qué? Porque, bueno, pois, penso que podemos estar todas de acordo aquí en que os artistas ou as persoas traballadoras da cultura son probablemente as persoas que menos recursos teñan, ou por ali, máis ou menos. Parecíame un abuso, entón sempre a iniciativa tiña como fonte, non, que fora de acceso gratuito, é dicir, cubrir a estancia das artistas. Incluso poníamos manutención, pagábamoslle a compra, que iso foi, pois iso, de acordo coa tendiña de Camelle. Oscar. Sí, O tendeiro de Sí, Camelle. sí, que facía, pois iso, os artistas levaban pois unha tarxetiña que Sí. fixéramos identificando a Casa no Alto e demais, entón eles non tiñan que pagar ata certo cantidad de diñeiro e demais. E pois iso, que sirvera como un lugar onde as artistas puideran experimentar concretamente coa contorna, é dicir, podes experimentar coa túa linguaxe ou o proxecto que ti levas e demais, pero nós queríamos que saíran dese círculo e trataran de empaparse, non, polo que hai ali. Joe, que son unha preciosidade, ou seja, que saibades que prendidísima estivo, se estouse na Casa no Alto, nesa residencia, serio? estou Bueno, de prendidísima. verdade. Sí. O formato de podcast? Sí, sí. Ai, sí? Sí, sí, Ai, sí. bueno. Ai, que palo. Non cho contara, tive Ai, que no, combinarse un ti porque- episodio para que souberas isto. Sodes fillas de Mar de Fábula. Somos fillas de todas, Virginia, todas somos fillas de Mar de Fábula porque levas dende 2014 muller Yeah. limpando todas as praias Parindo nas que aí. estives. Sodes fillas da Casa do Alto ou sodes fillas de Mar de Fábula? Efectivamente. Bueno. Sí, sí, poder parar e estar en Camelle, que ten esa masia, porque sí que a ten, a Total. forma na que te recibe Pablo, que vais a todas as... Bueno, un pouco tamén como fala María cando fala da súa arte, non? Que ti vas aí e dis, buah, vou parar, vou isto, co que implica parar de currar, de poder ti ter os teus ingresos para sosterte, para facer un espazo e tentar dar un espazo nese valeiro a que emerxa outra cousa que quero facer, tes como esa presión e cando Pablo te recibe todo fica tan tranquilo, Sí. e cando Camella te recibe todo fica tan tranquilo de que na verdade é de outra forma e non é con esa presión, e é paseando, falando coas veciñas que están aí facendo encaixe de camariñas nas súas xanelas, que te saudan, que te traen un biscoito, é unha pasada. É unha masia, e de verdade que eu estou super agradecida porque sí, hai algo que é lindo para conectar co importante, non? Que é polo que estamos hoxe aquí falando e polo que vos sodes as convidadas, que creo que poñedes moi facilmente un activador en no que é importante. Ademais da Resi, desa proposta que tamén me contabas que tentabas moito que a xente fose no inverno para que precisamente Sí. puidera embebedarse do que implica ese territorio no inverno pola súa forza natural, tamén por como moita xente marcha, entón quen fica ali, non? E como se dan esas dinámicas. Contábasme unha cousa que me parece moi chula, que tamén dentro dos retos que fostes tendo cada unha para o vosso proxecto, este de que houvese unha residencia artística nese espazo, non? Que é un espazo pois non tan poboado, con poboación que tamén hai bastante poboación maior, e ti contábasme que fuches facendo un proceso de ir falando coas veciñas para contarlles que querías facer, para preguntarlles que lles parecía, para ver que propostas tiñan elas tamén. E a min isto parece má hostia, pareceme unha forma de tender pontes, non? Como para crear algo nun territorio moi afastado desta actitude colonialista de aí hai un espacio, podo compralo, entón comezo a instalar as miñas dinámicas,
sen tomar do que a xente que está aquí considera e se considera que quere iso, ¿no? Claro. Creo que o que fixeches para min é Sí. como moi inspirador nese sentido. Sí, a ver, iso mediamos a través de, pois iso, sempre foi o proxecto de A Casa no Alto mediado a través de Mar de Fábula, e obviamente, pois iso, Mar de Fábula ante en toda a experiencia coas veciñanzas e demais, entón... Non te foi unha- quites mérito, Non, pero bueno, que iso, que xa estaban predispostas as veciñas a facer algo A ver, así. eu vivo en Camelle. Claro. Vivo no barrio da Casa do Alto. Claro. Temos barrios en Camelle, É o barrio da Portela. Sí, sí. Entonces, claro, eran os nosos veciños, non? Nos non somos de Camelle, somos venideiros, non? Somos da Coruña, da cidade, pero levamos moitos anos en Camelle e non coñecemos a todo Camelle, pero o barrio da Portela o temos controlado. Entonces, a Casa no Alto, a súa localización é o noso barrio, non? Entón, todas as veciñas, pois, temos moi boa relación con todo o mundo ali, e claro que van a recibir este proxecto cas más abertas. Claro, e logo foi o proceso de atopar a casa. Atopar a alguén que tivera unha casa baleira que estivera interesado en poñelo barato para cubrir o... Claro. Bueno, que Claro, e resultara ese foi un máis- socio de Mar de Claro. Fábula, un dos nosos socios, tantas casas baleiras que hai nas Claro. aldeas, Dios mío, cantas casas baleiras que dan ganas de ocupalas todas. Claro. E así convencer. Eu podería vivir un día, cada día nunha diferente, Sí, sí. sin sair de Camelle. Aí está a Casa no Alto, aí está Camelle, aí están os seus barrios e ademais hai outra cousa que creou este home, aquí Pablo, Ok. que eu non querería que se acabase este episodio sen que ti contases isto, que é que creou un partido político En serio? homonacionalista. Sí, non o sabes. Sí. Bueno. Vale, a ver. Sí, Disclaimer. A ver, partido Non se político asuste como ninguén, nacionalista. vale? Todo o que vayas dicir a partir de aquí non vai quedar fora da grabación, vale? Xa, vou ir lentiño, Vale. tratando de atopar as palabras. Sí, a ver, eu... Nada, pois iso, non mo podo deixar aquí dentro, teño que falar dilo. Pois iso foi o meu traballo fin de grado, na universidade, outra vez, 2020. Ali metidiño na miña infravivenda, coa miña parella, fixémolo todo. E pois sí, pois fixen un partido homonacionalista. Ajá. Vale. O sea, no, a ver, non o fixen, vale? Que ninguén o busque nas próximas eleccións, non está, non hai papeleta, non nada diso. Xa. Pero foi a formulación dun partido político homonacionalista, non? Era nun momento, bueno, pois iso, de que Vox estaba collendo terreo a dereita conservadora, e bueno, surdiume, pois iso, facer este partido político, que máis aló do título ou o que, pois era un confrontamento cos principios de ultradereita e máis concretamente coa alineación que en algunhas ocasións atopamos pois entre persoas do colectivo LGBTQ+, coas posicións máis reaccionarias. Como se chama o partido? O partido chamase España Gay Unida. Gracias. Egu para as amigas, para as íntimas. Non o busqué, non o busqué. Despois disto, cando eu publicase. imagino, eu non podo deixar de imaginarte vestida de pastora, ou sea, eu isto ata mañá non se me pasa, pero ademais diso, imagino a todas as desviadas dicindo, soy española. Porque claro, con este partido, quen non vai decir que é Claro, española, claro. sabes? Eu diría moitísimo. Sí, pois... De España Gay Unida. Pois, a ver, surdiu un pouco, pois, nada, eu estaba nun momento de tratar de, bueno, interesado na historia, non? Que non. E comecei, pois... Dinos así como en un párrafo sabroso, como o núcleo, o principio Claro. e a vontade do partido. Xusto, pois o núcleo partía do feito de que entre o 1932 e o 1954 en España non houbo ningún código penal que incluíra a homosexualidade como delito ou como actitud a ser perseguida. Sí que houbo un código penal previo durante o reinado de Alfonso III. No, Alfonso.
Alfonso, sí, Alfonso. Alfonso, bueno, o que Alfonsito. sexa. Sí. Ese sí que hubo un código penal que incluía, bueno, pois, sobre castigar a sodomía e os abusos dentro da familia, tal e cual, pero logo, coa Segunda República, borrouse e, digamos, durante a Guerra Civil e a implantación do franquismo, pois iso, non houbo realmente un código penal que o confirmara, non foi ata o 1954, cando xa redáctase a lei de vagos e maleantes, que xa penso que todas aquí máis ou menos identificamos. España Gay Unida toma ese período. Exacto, toma esa referencia para tratar de modificar ou manipular a historia dicindo que, bueno, pois que o bando nacionalista o que identificamos como fascismo non tiña ningún problema coa homosexualidade e que de algún xeito pois toda esa avance xa en democracia ou a posteriori de coller, digamos, o colectivo por parte das esquerdas non tiña ningún sentido. Non tiña ningún sentido, que tamén dende o fascismo, o reaccionarismo, tamén respetábase ao colectivo. Entón, a partir dali, Que pois... éramos suyas. Sí. Una grande y libre. Ajá, exacto. Éramos suyas. Bueno, encántame como contas porque sendo algo que creaches ti para facer irónicamente como unha reapropiación, soa unha verdade tan grande, verdade, que podería estar acontecendo, que alguén podería estar dicindo. Bueno, o que fagades, eu quería que emerxera esta información, o que fagades vos agora, sabendo que existe España Gay Unida é cousa vosa, vale? Eu só quería como lanzar a semente. Por non si hai non me dá papeletas. tempo de bloquealo, non o busquedes en YouTube, non o busquedes en YouTube, Vale, por moi ben. favor. Entón, ademais de isto que fostes compartindo nos dos vosos proxectos, gustaríame un pouco que nos contásedes sobre os obstáculos que tamén tedes para desenvolvelos, que fostes un pouco debusando algunhas destas cousas, e tamén dentro dos obstáculos cos que vos encontrades, como poden influir neles o aumento destes discursos, prácticas políticas que estamos vendo de odio, fascistas, non? Como cara adiante, como poderían influir. Porque, por exemplo, en Mar de Fábula antes apuntabas un pouco, Virxinia, ademais dos obstáculos todos que ti nos queiras contar. Ningún. Non hai. Nos Avante avanzamos. toda. Avante toda. Pero claro, como... ou seja, que problemas ves que temos respecto do cuidado dos nosos mares, do noso medio? Porque vos estades a facer algo que tiña que estar cuberto, se supón, non? Claro. A ver, as asociacións, fundacións, existimos para cubrir un nicho do sistema, non? O que non fan as administracións, a onde non chegan, pois por eso existimos. Senón, é así, cubrimos un nicho. Cales son os problemas que ves que tamén como para ver un pouco que cousas podemos nos facer? Porque isto dos obstáculos para min tamén apunta a que nos enteremos moito mellor de como podemos apoiarvos, non? As que queremos apoiar os vosos proxectos, como realmente podemos facelo. Sí, a ver, nós non temos ningún obstáculo en realidade, porque ninguén nos pode prohibir ir a limpar as praias, o sea, nós simplemente cando decidimos ir a un sitio a outro, chamamos aos concellos por educación, porque imos actuar no seu territorio, e por logística. Se hai contedores, se non hai contedores, ou se, por exemplo, deixámoslo nun lugar ben estivado todo liso para que podan ir os operarios a proceder a súa retirada, sacamoslle foto e enviámoslo aos responsables dos concellos, pero que non vemos ningún obstáculo. O obstáculo é quedarse na casa, sin facer nada. Ese é o obstáculo que hai. Nós non temos... É que é todo moi sencillo. Desde a nosa asociación facilitamos a maniobra. O único que ten que facer a xente é anotarse as nosas limpezas con nome, apelidos e DNI polo conto dos seguros de responsabilidade civil, accidente ou morte, porque nunca se sabe, unha actividade ao aire libre, temos que estar cobertos, non? A ver, nos lanzamos os nosos chamamentos nas redes sociais, nos medios de comunicación da Costa da Morte, que pasa na Costa, La Voz de Galicia, el Correo Gallego, o Diario de Bergantiños, Instagram, Facebook e agora estamos en TikTok tamén. Sí, o sea, la hostia.
Entón, varios días antes decidimos, mándanos xente fotos, mirade como está isto, imos nós a inspeccionar os lugares, entón decidimos, imos aquí, imos aló, non imos a ningún lado polo tempo. Ou seja, ides escollendo onde facedes as limpezas porque vos vai avisando a xente, porque ides vendo temos chivatazos por todos lados. A xente cada vez máis nos envían, nos din, mirade como está isto, a ver se podedes vir. Intentamos ir a donde nos chamen, pero a ver, somos unha asociación, somos 4 mataos, non? Entonces, facemos o que podemos, en realidade. Bueno, 4 mataos que cada vez, últimamente estamos sendo bastantes, porque este tren de borrascas trae moito lixo, pero trae moita visibilidade, non? E a xente cada vez vemos este problema, bueno, vémolo máis persoas, máis xente e tal. Pero non temos ningún obstáculo, o sea, o obstáculo é quedarse na casa, nada máis. A meteoroloxía, pero a temos de aliada, porque últimamente a meteoroloxía está con nós, temos reservado, O obstáculo é quedarse na casa. Sí. Iso é moi claro. E ademais, que problema ves que temos respecto do cuidado do mar, das praias, e tamén respecto do que vos facedes, como responde a contorna, non? Ou a xente que tamén traballa neses oficios, ou que... Porque isto faláramos un pouco que hai xente que vendo o que vos facedes é como moi claro de, hostia, podo ir aí e podo contribuir a limpar, e hai xente que se sinte atacada porque vos esteades dicindo hai moitísima merda na praia. Me la suda. Pero non teño ningunha dúbida diso, Virxiña, eu pregúntoche para que tires tanto o que fío. digan os demais, mira, cumplín 50 anos, sabes? Me la sudan tantas cousas. E que partindo de que do que dixeches antes, de ninguén contaba con que eu estuviera viva aquí, ti non tes ningún obstáculo, Virxiña, é todo campo aberto, sabes? A partir de aquí, eso é unha forza da hostia, Sí. Son consciente. Ás veces hasta me asusto. Bueno, antes de rematar, queremos decir que temos secuestrado. Temos secuestrado. Non, que queremos, imos facer unha performance en Santiago de Compostela, Isto é primicia. Publicidade. E gustaríame que me deras uns minutiños para... Tes todos os minutos. Vale, bueno. Esta xente sí que está secuestrada ata que ti digas a túa movida que queres dicir. A ver, resulta que con todo este tren de borrascas, o canciño está me está escoitando e todo, con este tren de borrascas, non? Pois estamos todo o día limpando, sí, limpamos moito, facemos o que podemos, pero non se pode limpar todo, entonces, pois queríamos facer algo diferente. Entonces, ocurríseme facer unha performance, traer o lixo aquí á capital do reino, por se acaso alguén non se entera do que está acontecendo na costa, nas praias, pois xa o traemos nós, limpiño, que non se nos queixe. Que non cheire. Que non cheire, nin cheira, e está todo limpiño, lixiño. Entón, falei cas compañeiras de Retoque Retro, Noia Limpa e Limpiarousa, pensei que me iban a decirte esta jamada, non. Dixeronme, imos con elo, imos avante. Entonces, estamos organizando unha performance que é a pasarela do noso lixo, chamase a performance. Estamos preparando traxes todos realizados con lixo. Temos un equipo de deseño de vestuario, temos equipos, estamos divididos en varios equipos. Imos facer outra performance que chamase Do mar ao prato, xa vos imaginades un poquinho por onde vai a cousa. En gallego vai estar un menú tamén en inglés, para que se enteren os que veñen aí á catedral. One kiss for the people, no, vale? Kiss. Kiss. Sí, bueno, temos un voluntario de Estados Unidos e temos un berro que sempre rematamos as nosas comidas Fact Trump. Todas as comidas rematamos así todos. Fact Trump, dicen moito, non sei por qué, pero salenos moi ben, ademais. Que me perdo, ca performance. Entón, do mar ao prato, e despois faremos charlas divulgativas. Ali na Praza do Toural, anotade todas, o día 11 de abril, reservamos a Praza do Toural de 11 da mañá ás 8 da tarde. Todo o día ali, Imos vir, cando vimos a capital, vimos con ganas.
Ninguén nos pode prohibir facer un paseño polo Obradoiro, pola Quintana e compañía, porque nun primer momento queríamos a Praza do Obradoiro, o centro da Praza do Obradoiro, que nos dixeron, enviádenos que parte da Praza do Obradoiro, o centro ali, un punto vermello ali, queremos aí. Pero non é posible por logística no Concello, vai haber moitísima xente, non procede. Pero, bueno, a Praza do Toural, nin tan mal, non? Sigue sendo a Praza dos Yonquis. Sí. Pois aí vamos. Primicia. E nada, aí... Encántame que fagades isto. Encántame que fagades isto. Bueno, teño moitas imaxes na miña cabeza. É que algo, é por nós, é por nós, por facer algo diferente. O sea, precisamos isto, o que falábamos antes de que esa escisión, esa disociación na que vivimos é real, porque senón non poderíamos, ou sea, hai unha defensa que o noso corpo, o noso cerebro, vai ir activando unha amortiguación, porque vivimos nun sistema moi violento, vivimos nun sistema moi maltratante e vivimos nun sistema que en xeral as súas dinámicas son destructoras da vida, non o contrario. Entón, para soster iso, hai certos cables que se desenchufan. E creo que unha das cousas que precisamos é sair da virtualidade, porque aí ese cable está moito máis distante de poder enchufarse e poder, por iso, unha das escollas de prendidísima é facer isto con xente. Isto é un dos motivos. Creo que unha das cousas que estamos a perder nesta velocidade en como está tomando lugar a virtualidade é poder ver os procesos das cousas, como que contaba María, do que implica que unha das súas xoias estea contigo finalmente, non? E aí perdemos a capacidade de sentir o impacto do que nos facemos. Entón, que vos traíades o impacto é un dos camiños super necesarios. Precisamos estar en contacto. Hai este experimento moi famoso que todas as que estudamos psicología nos lo poñen de exemplo, que é este experimento de obediencia á autoridade, no que traen voluntarias que supostamente van participar nun experimento para outros fins, pero que se estuda de fondo a obediencia á autoridade. E hai unha persoa que está nunha cadeira conectada con cables os que lle contan a voluntaria ou voluntario que dan descargas de nivel do 1 ao 10. Ti estás noutra sala ante unha máquina que é como unha especie de mesa de mezclas na que vas cada vez subindo un botón e aumentando o nivel das descargas. E a persoa que te manda dar as descargas exerce este rol moi dominante de autoridade, non? A maioría das persoas, que somos todas as que estamos aquí, non era outra xente, poderíamos ser nós, chega ata niveis altísimos, incluso cando a persoa que non está recibindo descargas de verdade, pero a que o fai cree que sí, está gritando de dor, non? E o fai con dúbidas, pero fai, non? Unha das cousas que viron que cambia todo é decirlle que se desenchufou un deses cables e que é esa mesma persoa que está facendo as descargas a que ten que achegarse a recolocalo. No momento no que cruza a sala, está fronte a fronte con esa persoa que está chorando, e ten que tocar o seu corpo para reconectar o cable, moitas persoas paran. É iso que precisamos recuperar, ese contacto. Entón, o que vos estades a facer é algo super necesario. Eu estarei o 11 de abril aí, no Toural, para ir darvos unha aperta. Gustaríame, xusto falando de recuperar este impacto, non? Que nos puiderades dicir como se sinte atacada a xente co que vos facedes, non? María tamén, cando estiveches visibilizando os pellets, o impacto dos pellets, que ademais paraches o teu curro, non? Para dedicarte a iso. Cando visibilizades iso, que o que outras persoas reciben como ataque ou como outro lado? Para empezar, dixía ela, a María se la suda tamén. Sí, 100%, pero sí que ves, non? Ainda que che dé igual, velo, recibes comentarios e tal, e a xente, eu non sei por qué, porque eu non estou na cabeza desa xente, eu tampouco
nunca puxen un comentario dese estilo, de dicirlle a xente o que ten que facer o que non, si que está facendo está ben. Non me podo imaginar o que teñen eles dentro da cabeza, non? Pero eu creo que pode ser que lle pique non estar facéndoles nada, non? Que se sintan inútiles porque pues, están sendo inútiles en algo, entón teñenche que recalcar que o que ti faz nin é tan importante, nin ou deberías estar facendo outra cousa, ou porque pois, moitos dos comentarios son merda na playa ou a sempre. Sí, o sea, sí, tes razón. É que? E xa está, é como houve sempre, deixámoslo estar e listo. Ou outros que tamén en todos os vídeos ponte a traballar. Vale, estou traballando. Para min isto é o meu traballo. Ti non entendes porque estás moi limitado dentro da túa cabeza pensando en que teño que ir a unha oficina ou o que sea, non? O traballo que sea, ou a un andamio. Pero eu creo que si por algo poñen eso, unha é porque son moi maleducados e porque non entenden como deberían de funcionar as redes e tamén porque teñen unha pantalla diante e non teñen a persona a que lle están falando enfrente, pero eu creo que si por algo é porque lle ten que picar, tío, porque lle ten que molestar sentirse que hai alguén facendo o que sea, por pouco que sea, porque de verdad que é pouco, o sea, eu vou á praia, saco unha rede, non estou salvando o mundo, pero eles non fan nin eso, entonces eu creo que teñen que sentirse mal consigo mismo, sin que non se reconozan, pero sentirse mal, entón dicir, pois vou poñer este comentario para que quede claro que o que estás facendo ti non é tan importante. Que boiña eres, María, que boiña eres. Que boiña. Bueno, a ver, non... Que creo que ten moito sentido que dices. Sí, non sei, eu tamén me movo moitísimo disda rabia e de eses comentarios pois fan vir máis, sabes, tamén eso tamén está aí, a rabia tamén está aí, e tamén dame exactamente igual, non contesto, ou se contesto mal ou non, bueno, en fin, sabes, non teño por que entrarlle ao trapo nin moitísimo menos, vamos, faz o que súdame, queres. Sí. E sobre todo eses comentarios, o sea, se for outro comentario, pois medio constructivo, ou algo que digas ti, Dios, pois acábame de señalar isto, e si é algo que fixen mal, ou aí sí que me pode doer máis, ou o que sea, pero cando é un ponte a traballar, pois vale, tío. Nos nunca tuvemos comentarios desos porque tampouco temos un alcance e unha vez tuvemos un señor que en Facebook decía chorradas e o bloqueamos e a tomar polo saco. O sea, bloqueo e punto. Ademais da virtualidade na vosa labor así máis cotiá, isto acontece? Ou seja, coa xente que tedes máis ao redor, é máis a través da virtualidade? Non somos moi queridos en Camelle e somos moi queridos. Bueno, é que, bueno, menos aún, bueno, somos moi queridos, menos aún, bueno. Un personaje seguramente de Camelle, porque é un en concreto. No, pero este personaje ten moito poder, entonces hai que ter cuidado. Claro, é que aí está, o sea, eu normalmente de cara a cara nunca me tuven que pelear con nadie ou o que sea, pero sí que é verdad que che ven xente tamén dicindo o que debes ou non debes facer ou de eso non vale para nada e dincho na cara, sabes? E despois tamén, por exemplo, cando fui dos Peles, estaban as eleccións moi aí. Eu en ningún momento fixen campaña por nadie, o sea, o dos Peles fui porque chegaron os Peles á playa. Chegaron ese día, que vou facer, sabes? Eu puxeno nas redes e tal, e critiquei que ningunha administración estaba vindo a facerse cargo do que se teñen que facer cargo. Pero, non, o sea, nombrei tanto os de arriba como os de baixo, como a todos. Desde o Consello hasta Perrosán, todo. Dixen que nadie estaba facendo nada. Pero claro, como cadrou que estaban aí as eleccións a Xunta, todo o mundo se puxo con moitos comentarios de veña, a ganar votos para o bloque a outro lado, non sei que tal, porque o discurso podía ser de esquerdas, progresista, o que sea, vale, pero eu non nombrei a nadie. Si que é verdad que despois no noso Consello quen fixo algo, e foron dos poucos nos consellos nos que se fixeron algo, fui a alcaldesa que é do bloque. A verdad, e volcouse e intentou facer o que pudo. Pero eu en ningún momento tampouco dixen gracias porque temos unha alcaldesa do bloque. Non, fixo o que tiña que facer, punto. Entón aí a xente sí que che ven un pouco a increparche neses momentos máis tensos ou o que sea, ou
de o mellor venche pola calle e saben perfectamente pois, que eres esa persona xa con ese sesgo ou o que sea, e aí sí que teñen algo, ou pois, a mellor vas a algunha charla, cruzaste con según que xente, e queren menospreciar o teu traballo, pero bueno, tamén é algo que, a verdad, gracias a o que sea, non me afecta. Cando ven dese lado, porque xa che digo que sí que me afectan outras cousas, cando, pois se agora ela me di, no, porque fixestes isto, pois en vez de beber da botella de plástico, non trouxestes un termo. Aí sí que digo, Claro. porque é verdad. Pero é alguén Claro. a quen ti legitimas, autorizas... Sí, é porque me está que- dicindo algo que é verdad, que pois é un fallo ou unha flaqueza ou un despiste, o que sea, pero é algo que sí que me pode afectar. Pero cando ven unha persona a dicirme algo que de verdad que eu sei que estou facendo ben, non me igual. Sí, e hai esa diferenza de cando alguén ven dende ese lugar de pelexarse cos seus propios demonios que pon en ti, como dicías antes, non? Do que eu estou facendo ou do que non, e que ten esa vontade de ataque destructiva, non do que pode dicirte Virxinia ou Pablo, podemos falar aquí. Eu creo que tes moita razón nisto de que se sinten atacados polo que non están facendo, e tamén creo que neste mesmo sistema esta opresión que sí que sentimos nas nosas vidas xera un pouco este escenario de que pelexemos entre nós e de que parece que se alguén ten algo está a quitarcho a ti. É un pouco este rollo, non? Entón, que se alguén ten algo de recoñecemento está a quitarcho a ti. Que se ti traballas no mar e hai alguén que di respeito do mar, tes que pelexar con esa persoa porque senón parece que ti... E creo que hai algo co recoñecemento, como fixo Pablo no proceso de recoñecer a veciñanza, o territorio, dar importancia á súa voz, verse que pensaban do proxecto antes de facelo. Hai algo que precisamos preservar disto, porque temos perdido moitos rituais socialmente. Os rituais de paso que se facían nas comunidades e que legitimaban moito as persoas que estiveron facendo cousas antes, as persoas vellas das comunidades, etc. Isto permitía que se fixera esa ponte, que houvese esta conexión e que as persoas que estiveron antes sintan que teñen un lugar de recoñecemento co que fixeron e non se sintan ameazadas por quen ven despois. Pero nos nosos contextos ese recoñecemento véndese carísimo, porque nas nosas vidas precarizadas, etc., acabamos por non recollelo co que facemos, non? Moita xente ten a experiencia de currei toda a miña vida como unha cabrona, como un cabrón, moitas mulleres en traballos reproductivos que non están remunerados, etc. E non teño, e teño presión, e teño malas palabras, ou non teño ese recoñecemento ou esas gracias ou ese efecto de todo o esforzo que puxen. E creo que hai algo desa frustración que se dirixe moi caras iguais, non? E que dificulta moito que recibas, joder, mira o que está a facer a María, mira o que dende esa apertura. E creo que hai cousas tan que están na nosa man, como ofrecer ese recoñecemento ás persoas que temos ao redor e ofrecer esa gratitude, ese cariño polo que fan, axudaría moitísimo a que se baixaran moito esas defensas. De verdade que sí. O sea, digo un pouco nesta cámara de resoancia de que todas as persoas que estamos aquí seguramente o facemos, pero creo que iso é super importante, poder falar ás persoas que estiveron antes con ese lugar, non? Bueno, agora que xusto estamos a falar isto destas direccións, gustaríame rematar con que cada unha de vos diserades, se pensades en algo como de peña, isto sí ou sí é super importante para facer, é algo que podemos trasladar para facer xa, mañá, que diríades? Que hai que salir a limpar. Hai que sair a limpar as praias. Non é a solución, é parte da solución, sair a limpar. Hai que deixar de contaminar, hai que cambiar hábitos de consumo, hai que todas as erres sabidas e por haber, recuperar, reparar, repensar, reflexionar, remudar tantas cousas, e é máis fácil do que parece. O sea, e a costa está tremenda, nos vémolo todos os días, non imos esperar as institucións a que veñan a limpalo, que veñan, sempre reclama a Xunta de Galicia, os concellos quedalles grande o que hai aí ahora mismo, e ahora mismo ten as competencias da costa a Xunta de Galicia, non é?
cambiaron a competencia. Polo tanto, queremos que se saia a limpar máis, porque canto máis se quite, menos lixo vai haber na cadea de contaminación. Si, vai a seguir habendo lixo, pero que si engadimos e non retiramos, pois entonces isto, a balanza cada vez vai a ser máis desequilibrada, entonces hai que retirar. O mar traballa 2 veces ao día, ten 2 mareas, e habería que profesionalizar as limpezas. Nós somos voluntarios, ou se sacamos media tonelada, 0 euros, o sea, de feito, algún comentou, non? Dixo, hostia, que deberíamos de cobrar, que estamos facendo, que hoxe curramos, sacando dun coído, sudando ali, sacando moitísimo peso, e facémolo por amor á arte e porque senta moi ben, o sea, reconforta moito, de maneira, hai que ser un pouco egoístas, e reconforta moitísimo, o sea, eu estou como unha moto, xa me vedes, e teño moitísima forza porque as limpezas dame moitísima forza. Creo que esa é a mellor promo, Claro. E de Zero Power que ten esta muller, Peña, e de limpar praias. Claro, é que sinteste super ben, e a xente repite e di, ostras, non podo ir porque teño compromisos, teño mono de sair a limpar, e sobre todo cando facemos en grupo, non? Porque de maneira individual é maravilloso, eu cando vou, recollo, pero cando facemos en grupo, ostras, é que o impacto é moitísimo maior, non? Porque xa visualmente a capacidade que temos de impactar aos demais é maior, e porque o traballo en equipo é brutal, non? Eso reconforta, e é o que dis ti, o contacto co ser humano, non? Estamos perdendo ese contacto directo, tantas redes, e si, tanto post, agora, tens que facer a publicación, xa farei. É moitísimo máis importante estar aquí, neste contacto, non? Como era a pregunta? Bueno, a pregunta está perfectamente contestada cunha dirección moi clara, que ir limpar praias. E creo que esta imaxe que lanzas, non, igual que María lanzaba esta de que medrar non é en vertical, senón que ten outra forma máis horizontal, isto que ti colocas en imaxe de se pos algo no medio, se tes que quitar outra cousa, pareceme tamén moi clara. María. Pois, a ver, ela xa dixo todo realmente, porque o nombrou un pouco todo, pero para seguir un pouco, se ela di limpar praias, eu dixo, pois con eso que limpas, pensa que podes facer con el. E non dixo que todos teñamos que ser creativos, e todos teñamos que sacar un proxecto de eso, nin todos unha marca, non é iso, pensa si, pois, ao mellor onde estuvo eso, váleme para algo, e non só nas praias, porque, vale, vai limpar a praia, pero tamén na túa casa, de, vale, pois isto que teño aquí, que non uso, tal, dalle unha volta, non? É iso con todo, o sea, non só cos residuos, sino con todo. Darlle unha volta á cabeza. Non é tan complicado, decía ela. Non é para tanto, o sea, é unha cousa moi fácil de simplemente estar un pouco máis despertos, non? Un pouco máis atentos, desconectados dunha cousa para conectarse na outra, non? Como, tío, baixar un pouco a terra e ver, pois, no teu día a día, non? Que cousas podes facer de outra forma, que seguramente sean chorradas, pero teñan un impacto, non? É iso, unha vez que vais limpar a praia, pensa, sirve para algo a min isto, podo... Bueno, nos recollemos crebas, non? Que non é só o lixo, que as crebas son ese lixo, pero o que ti lle podes dar unha vida, non? Eso antes facíase moitísimo, eso facíase en todas as aldeas mariñeiras, e agora non se fai, agora vamos os 4 matados a recoller o lixo, algúns creamos outros algo con eso, outros non, algún lixo podeche valer para algo, outro non, pero antes era algo que facían en todas as casas, ou polo menos nas pobres, porque os que xa tiñan todo, pois xa tiñan ou xa compraban ou que fora, pero os que non o tiñan todo, iban a buscar ali, porque eso daba para algo. Recuperar esas cousas, non? En todo, non só en baixar as praias, hai xente que ao mellor non pode baixar as praias por logística, pero seguramente pois poda coller algo que tiña na casa sin usar e darlle unha volta, tal, non sei, eso, como pensar un pouco máis todo na vida, darlle unha volta a todo. Claro, para verte, digo así, con esos ollos chispeantes que dices, joder, quiero darle vueltas a muchísimas cosas en mi casa. Sí, pero, a ver, pouco a pouco, que está claro que nos temos as nosas capacidades e tamén nos estamos metidos tamén neste tren de
tamén pois temos no sistema productivo, no consumo, non sei que, non vamos por ahora nós cambiar toda a nosa vida solo porque, non, está claro que nós somos pois unha peza máis de todo isto e que vamos caer en 1000 cousas, en as 1000 trampas que nos poñen porque en algún hai que caer, que está clarísimo. Pero bueno, que tampouco nos fajamos os tontos, sabes? Que non somos tan tontos. E que creo que o que vos colocades é isto, non? Non facerte a tonta sair por ese salvoconducto de bueno, como isto, como na verdade eu non teño a capacidade de cambialo todo, Sí. pois entón non fago nada. Non, non é iso, temos moita capacidade de Sí. impacto no noso día a día e vémolo en moitísimas cousas, non? Entón, creo que é moi chulo, sí, voltar ás nosas casas e ás nosas rutinas cotiás e ás casas das persoas que queremos con estes ollos renovados e expertos de mirar como ti miras, non? E de decir, vale, que podo facer con isto? E descubrir a nosa casa así, as cousas que temos así. Pareceme algo moi chulo. Perdón, presidente de España Gay Unida, quere darnos algunha dirección? Pois, nada, eu penso falar coas veciñas, que é o primeiro cortafogos aos extremismos e a radicalidade da extrema dereita. Falar con elas, deixar un pouco as redes sociais, excepto para seguir aprendidísima estas dúas mulleres increíbles. E nada, descansade o tempo que podades. Xusto tamén un pouco o que dicía María de, joder, se non é iso, se ti vives en Teruel e non tes unha praia onde ir a limpar, que queres quitar pellets, vale, bueno, non podes quitar pellets en Teruel, pero ti podes aproveitar para limpar a outra cousa, é dicir, sempre surden esas oportunidades. Por desgracia, o capitalismo desperdigou merda por todos lados, entón penso que todos podemos atopar ao noso arredor algo co que podemos, No pois, iso. monte. Vai to Sí, monte. sí, sí, claro, algo que podamos, Ao pois, campo. iso, aportar o noso graniño que pois iso, efectivamente, sempre podes retraerte á filosofía de isto non vai cambiar absolutamente nada, pero, bueno, é certo que algo cambiou. No, hai un, eu sigo moitísimo, perdón que che interrumpa, Pablo, eu sigo moitísimo a un rapaz que limpa no Nilo, en Egipto, unha soa persoa cun kayak, el só, e as imaxes do antes e o despois, a veces vai máis xente e a veces non, e este rapaz sempre fala do mesmo, do impacto que pode ter unha soa persoa. E é realmente increíble como estaba e como deixa unha soa persoa. Non hai excusa. Virxinia de Mar de Fábula di que podedes facer o que queirades, limpade, sempre vai ter unha solución. Non? Bueno, pero que a capacidade de... O sea, a capacidade de impacto que temos vivímola todas as persoas nas nosas vidas. Cando cambiamos un hábito que nos fai dano, cando cambiamos unha forma de pensar, cando cambiamos algo pequeno con alguén que queremos porque estamos buscando unha forma de relacionarnos mellor e conseguimos cambiar iso, efectivamente vai mellor. Ou seja, todas esas cousas de o que supón un pequeno movimento sí que as percibimos nas nosas vidas e no nivel máis grande, non, dos nosos barrios, das nosas sociedades, do noso medio, tamén acontece. Entón, creo que, bueno, como dicía María, non nos fagamos as tontas porque o efecto do que facemos estamos a velo todo o tempo. O que precisamos é, aquí engado eu a miña dirección, protexer a nosa atención. Vou dedicar todos os episodios de Prendidísima a repetir isto. Precisamos preservar a nosa claridade mental, protexer a nosa atención. Consciencia. Porque é o primeiro, é o inicio para todo o demais que estamos a falar. É o que nos están martillando, están destruindo a nosa claridade mental, a nosa capacidade de percibir como estamos nós e entón que queremos facer con iso e que está pasando ao noso redor. Entón, digo protexer porque precisa ser activamente iso. Estamos super sobreestimuladas, cun montón de sobreinformación, cun montón de ruido, cun montón de dinámicas que fríen a nosa capacidade de manter o foco, de discernir. Entón, eu digo vos dúas cousas que a min me axudan moito a isto, ademais de reducir o tempo en pantallas, como dicíades vos, que son parar un momento o día para facerte a pregunta de, vale, como estou? E como estou de verdade? Como estou na miña vida? Como estou no meu corpo? Como estou coa miña saúde? Como estou coa miña sexualidade?
a que persoas quero, como estou relacionándome con elas, como estou de presente cos meus animais, como estou no meu traballo, como estou co que está a acontecer no mundo. E se te paras unha vez ao día a preguntar iso e a contestarte, é un cambio moi grande. E outra cousa que a min me axuda moito a isto é escribir un diario. E tamén vou ser moi pesada con isto. Non tedes que escribir todos os días porque non é un dictado. Es tuyo, cariño, escribes cuando quieres. E lle contas o que queiras. Pero hai algo con este acto de registrarte, poder voltar atrás e tomar esta perspectiva que é de moita axuda. Escribilo a man, porque o noso cerebro conecta de forma distinta con iso, non? Ademais, históricamente, porque outra das cousas que fan estes discursos de odio, que para min a liña que separa é se estás do lado de destruir ou de construir, non? É destruir tamén as nosas culturas, as nosas memorias, e os diarios no rexistro das disidencias e das mulleres foron algo que preservaron a nosa historia, as nosas identidades. Entón, joder, escribir... Eu estou con isto, de verdade, escribir de diarios porque axuda un montón a esta parte. Bueno, logo nos contades o que queirades, aprendidísima por DM, eu recibo todo, vale? Pero son para vos. Creo que con isto vos queredes engadir algo. Eu saca a túa voz, co cansa que estou, xa quedo aquí con María aquí ao lado, que me fai con esta chaquetiña. María, ata ten, é tan artista María que ata ten a chaquetiña para que poidas apoiarte e dormir aí, verdade? María. Entón, grazas a Casa Branca por acollernos aquí para facer isto. Para mí fai todo sentido facer isto aquí. Estamos rodeadas ademais das faixas dos murais que fai o Joseba. É moi lindo tecer redes, creo que vai disto tamén a cousa. Bueno, eu reto vos ás persoas que estades aquí e ás que estades escoitando este episodio a que dentro de todas as cousas que dixemos escollades unha soa para facela e que teñades ese compromiso, unha soa. Creo que con iso o sentido deste episodio é máis que suficiente. Eu establezo os meus compromisos en público aquí con testemunhas e co presidente de España, que é unha autoridade para isto, e con Virxinia, que é unha muller que está aquí viva como milagre. ¿No? Entón, son grandes testemunhas, e Grelo tamén, que está aí. Entón, eu establezo o compromiso de, antes de que acabe este ano, ir limpar unha praia con esta xente. E o segundo compromiso... Antes de que acabe este ano. Pero porque En serio? Eu vou ir mañá e vou ir tal, pero como para que haxa unha marcha Pero se acaba de empezar o ano. La vida, non sei que, tal... Isto, limpar a praia. E pasou unha cousa antes de que comezásemos a gravar, que é precisamente como está, aínda por moi concentrada e con moita intención que teñas, como este cable moitas veces desconectado aparece, non? É que eu viña toda a anfitriona a decir a xente unhas augas Joseba para esta xente que vai estar falando aquí, e trouxen auga en botella de plástico. E Virxinia miroume coa súa mirada letal de isto non ten sentido, non? E eu non a quero. Entón, isto fai todo sentido, estou agradecida de poder conectar este cable con vos e comprométome a ter uns vasiños para as convidadas de Prendidísima que non sexan desechables. Estes son os meus compromisos. Sí, que Sodes sabes testemuñas. vasos que Dios mío. Sodes testemuñas. Ten vasos de plástico Moitas grazas a Estudo 7, a equipa de Prendidísima, grazas a Anxo Beiro que está hoxe aquí sacando as fotos, é moi guai colaborar hoxe contigo tamén. Con isto e co que cada unha escolla como reto e como compromiso seguimos, porque como di a Palestina Rafif Fiadá, nos ensinamos vida, Señor. Encontrámonos o domingo 12 de abril ás 6 na Casa do Taberneiro para falar con Ángela Lema de bisexualidade. Vide porque vai ser un episodio precioso. Seguimos prendidísimas. Grazas.